O resultado é bastante positivo. Nun primeiro momento tiñamos un pouco de medo porque a verdade considerábamos que era algo arriscado empezar un proxecto destas características, pero vindo os resultados das obras que se fixeron e tamén os comentarios dos veciños e de xente que viu de fora a ver estas obras artísticas, pois a verdade é que moi contentos co resultado e moito mellor do que contábamos nun primeiro momento. Que ha de integrar os veciños, a facelos partícipes nestas obras, a que por primeira vez algunha persoa que vexa este tipo de obras que se están facendo, pois que se meta nelas e que se atreva a coller un pincel, a coller unha agulla e tecer algún traballo, co cal ten moitas funcións, tanto de participación cidadá como función artística. O nivel dos artistas é impresionante e, sobre todo, como se volcou a xente e os distintos colectivos a traballar en este proxecto, non? Así que a min, dende o Concello, non nos queda máis que agradecer toda esa colaboración, o trato e o contacto continuo cos propios artistas, cos colectivos que participaron, pois foi moi proveitoso e quero aproveitar para agradecerlles ese bo facer, esa axuda e esa colaboración. Dende Arpo, pois efectivamente a asociación colaboramos co colectivo da Xanela para pintar algún deses espacios. Foi unha experiencia moi positiva, non? O feito de estar todos xuntos, de fomentar esa relación tamén cos outros colectivos e cos veciños e veciñas foi increíble. A partir do ano que ven xa poderíamos ter un número relevante para empezar a falar dun museo aire libre e para empezar a falar de turismo artístico e de roteiros, de un produto relacionado co turismo. O que sí que nos interesa agora a curto prazo non é tanto pensar no turista, sino na población local. De aí que o proxecto, igual que se fundamenta en diferentes técnicas de arte urbano e arte pública, que hai un sinfín delas, aquí se mostraron, por exemplo, 7 de muralismo, de grafiti tanto con spray como con fíos, tamén mosaicos fotográficos, alfombras de tipo floral ou non floral, con outros materiais. Así, estas 7 disciplinas, o que interesaba sobre todo era unha activación social, o que nos interesaba sobre todo era a participación cidadá e a dinamización social. Eso pensamos que é a gran diferencia con respecto a outros proxectos que se fan de transformación ambiental e de regeneración urbana, e aí é onde temos que seguir traballando.